Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana falaremos con Javi Maneiros, vocalista de Heredeiros da Cruz, que ten agora en marcha un proxecto en solitario. Tamén coñeceremos as propostas que nos chegan dende Karting Racing Dakar aquí en Sanxenxo, con iniciativas de lecer para toda a familia. E coas nosas amigas de Plántate, con Ángela e Esperanza, aprenderemos a coidar das nosas plantas tamén no verán. No capítulo festeiro, esta semana, moitísima gastronomía. Estaremos na Festa do Polbo do Porto do Son, no Pan de Ribadumia, no Mexillón e o Berberecho de Vilanova ou na Ostra de Noalla. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois arrancamos este Verán Verán no Porto do Son, na Festa do Polbo, unha cita que ano tras ano reúne a milleiros de persoas para degustar un dos pratos máis emblemáticos de Galicia. Unha Festa do Polbo, ademais, que segue medrando con dúas xornadas dedicadas a enxalzar a un dos grandes manxares do noso mar. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos no Porto do Son, na Festa do Polbo. Está a xente que non perde bocado, e nós imos falar cos asistentes e os veciños a ver que nos costan desta festa, e por suposto a ver se rebullamos un cachiño de polvo. Excelente, muy contento. Wow. Muy bueno, ¿eh? Que por eso se llama polvo. Capturamos nosotras el pulpo si hace falta. Fenomenal, esto es una maravilla. No te asombres si te digo lo que fuiste. ¿De dónde eres? De Madrid. De Madrid, que es la primera vez que estás en la fiesta. Sí, aquí sí, es la primera vez que estamos en el... ¿Y tienes el pulpo para el segundo plato? ¿En serio? Es que estamos esperando a un compañero, entonces hasta que no llegue todavía no lo vamos a comer, que si no se queja de que no le hemos comido todo. Bueno, yo soy tú y no le perdono ese gesto al compañero, ¿eh? El pulpo hay que comerlo calentito, si no... Antes que se enfríe, pero es que la carne lo mismo también. Bueno, ¿y qué? ¿Disfrutando de la fiesta? Sí, muy guay todo. Y ahora tenemos que coger los mejillones y la empanada también. Uy, ¿de dónde vienen? De Madrid. De Madrid. ¿Pero ya conocían la fiesta? Sí, llevamos 20 años viniendo. 20 años viniendo a la fiesta del pulpo? Sí, vamos, estamos en Portosín y vamos, venimos todos los años. ¿Canto tempo levan vindo á festa? Eu é o primeiro ano. Ah, é o primeiro ano, sí. Pero bueno, dijo eu que quedará apuntado na agenda para o ano Hombre, que claro, para o ano que ven máis. De mis amores, si dejaste de quererme, no hay cuidado que la gente de eso no se enterará. ¿Y el pulpo? ¿Qué pasa con el pulpo? Que lo veo en el plato todavía. No, es que acaba de llegar, hombre, acaba de llegar, estamos probando todo esto, mucho aquí no dura. Dale 5 minutillos. Bueno, vemos que esta xente xa devorou o pulpo. Hombre, non somos rapidiños, amigo. Nós chegamos en chera a Váldora, coa barriga, como se dice. O pulpo hai no que comer en quente, non? Hombre, claro, bom se frío non está nada bon. Que son, daqui, de Porto do Son? No, nós vimos de Boiro. De Boiro? De Boiro, de Rianxo, Lousame, estamos mezclados. Soy de Colombia, vivo en Madrid, pero estamos visitando la feria y muy bien. ¿Vinisteis de Madrid de vacaciones? Sí, estamos acá en Santiago y bajamos hoy que estaban de feria, pero muy bien. ¿De dónde vienen? De Madrid. De Madrid. Todos los años venimos aquí a veranear. Pero, Una pasada esto. ¿y a la fiesta del pulpo también todos También, todos los años. Sí, siempre coincidimos porque tenemos aquí casa familiar y bueno, pues estamos todo el mes y siempre coincidimos aquí en la Fiesta del Polvo. Bueno, entonces te tengo que hacer una pregunta de rigor. Sí. Ya que no eres de zona de mar. ¿Qué puntuación le damos hoy al pulpo aquí en Porto do Son? Un 20. Hoy es el primer año, entonces, todos. Sí. Bueno, entonces yo os tengo que pedir, el año que viene esto queda apuntado en la agenda, ¿no? Sí. Sin duda, sí. Venga, sin duda. Amor de mis amores, si dejaste de quererme,
no hay cuidado que la gente de... Mira, Dani, qué envidia de bandeja. Pulpo para beber, todo organizado. Todo organizado. ¿De dónde sois? Somos de Portonovo, Cambados, Portonovo y Cambados. ¿Qué vienes todos los años, sabes? No, es la primera vez que venimos. A verdade é que moi ben, xa empezaron ás 12 da mañá querendo tickets para comer, que xa quería comer a xente, e abrimos ás 12:30. E ora a verdade é que veu todo o mundo así de golpe, teñen fame. Teñen fame, non? Estaba pensando, cantos kilos de pulpo tendes hoxe? Pois entre hoxe e mañán prevemos que sobre unha tonelada. Unha tonelada de pulpo? Unha tonelada. Hombre, esperemos que haxa moita xente. Sabes que eso está sinchendo. Menos dúas, fixenas todas, desde que se fundou. Desde que se fundou está aquí? Sí, señor. A festa do pulpo do Porto do Son. Se hai boa calidad, hai bo produto. Se hai bo produto, hai boa calidad. E agora imos á festa do Mexillón e o Berberecho en Vilanova. Unha cita que se viviu este ano con máis forza ca nunca tras estrear hai só uns días o seu recoñecemento como Festa de Interese Turístico Nacional. Nesta edición, como sempre, repartíronse centos e centos de racións de mexillóns e berberechos, produtos que se ofreceron ademais en diferentes elaboracións e a prezos populares. Ademais de gastronomía, a programación incluiu a Feira de Oportunidades e tamén grandes concertos como o da Panorama ou Treixadura. Este ano, o certo é que non se falaba de outra cousa en Vilanova nesta festa por ese fito de ter conseguido o selo de Festa de Interese Turístico Nacional. Unha distinción que destaca o arraigo e traxectoria da festa, a súa singularidade e o impacto que ten na vila. Pola festa do Mexillón e o Berberecho pasaron unhas 15.000 persoas. Bueno, pois aquí seguimos no Verán e os falar agora de propostas ben interesantes para gozar do verán aquí en Sanxenxo, pero tamén para gozar durante todo o ano, porque a proposta da que imos falar está aberta todo o ano aquí neste concello. Falamos do Racing Dakar de aquí en Sanxenxo. Temos connosco a José López Rivas. Que tal? Moi boas. Boas tardes, Dani, que tal? Pois nada, benvido ao Verán, xe dicía agora, non? Para falar desa completísima oferta de ocio que tedes aquí en Sanxenxo, con dous plans que non nos podemos perder dentro das vosas instalacións. Por unha banda, ese circuito xa célebre e mítico que temos en Sanxenxo, e tamén con ese Aventura Dakar con propostas para toda a familia, non? Efectivamente, agora con todo o que se fixo na ampliación coa Aventura Dakar, hai pois unhas 14 actividades máis ou menos que se poden facer ali no centro de ocio, que está considerado o máis grande de Galicia, pois son 100 e pico mil metros cuadrados. Estamos falando de máis de 10 hectáreas. Supoño que parada obrigada para, por exemplo, agora no verán para moitísimas familias que teñen plans por aquí polas Rías Baixas, e que unha desas paradas obrigadas é ali, non? No circuito ou no Aventura Dakar, non? Sí, a verdade é que, bueno, o circuito é moi conocido porque inaugurouse no ano 90 e, como sabedes, pois se fixeron moitos campeonatos oficiais, Fernando Alonso incluso correu ali 2 anos, o sea, é un circuito moi conocido, moi consolidado, e que veñen xa os avós que eran prácticamente fillos de xente que tamén viña fai uns anos, o sea, temos xa as 3 generacións que repiten e que volven, e que a verdade é que funciona moi ben. E agora co Parque de Aventura, con Aventura Dakar, pois vai moitas familias, moita xente que vai a disfrutar de todas as actividades que hai, que son moi interesantes. Bueno, se decías, non, que ese circuito de Dakar é un dos grandísimos reclamos, ademais é super coñecido en toda Galicia e fora tamén da nosa comunidade. Cales son esas características, por un poquinho para a xente que nunca estivo por ali, as características deste circuito, por exemplo, para un perfil afeccionado, para unha persoa que se queira estrear neste mundo dos cars? Bueno, vai a toparse con un circuito moi innovador, onde se inventou ali a barrera protectora Proteskarting, que deu a volta ao mundo. Esa barrera protectora transformou a estética do circuito fai moitos anos, no 2004,
e deu pois, a posibilidade de introducir os circuitos de karting dentro dos centros comerciales. En eso fomos pioneros tamén no mundo. Ahora hai moita xente que o está facendo, pero digamos que basándose ou inspirándose nos nosos diseños, nas nosas invencións, e a verdade é que fixemos moitos proxectos en centros comerciales e colaboramos en outros proxectos en bastantes países, máis de 20 países. Bueno, se decíaste agora que podemos ser aficionados un poquinho en iniciación, un poquinho máis experimentados tamén a rapazada, xo decíaste agora tamén un circuito tamén preparado para os profesionais, pero bueno, como facedes ali para equilibrar e que se poida compatibilizar toda esta actividade dentro do circuito? Bueno, son cars de alquiler moi seguros, son os mellores cars que hai no mercado, que son unha marca francesa, que é unha marca que teño desde fai moitos anos, fun o primeiro que introduzo esta marca en España. Son os cars máis que están considerados os mellores cars para circuitos de alquiler. Son moi seguros, son moi estéticos, e despois está o circuito. Temos un circuito para nenos que poden ir desde 6 anos solos, a veces desde 5, depende da envergadura do neno, e despois temos un circuito de adultos. Bueno, a verdade é que poden salir ao mesmo tempo máis de 30 cars, por exemplo, é moi divertido, van moi ben. Entón, nada, desde 14 anos xa poden ir ao circuito grande, non? Depois poden ir os pais acompañando os seus nenos nun car individual ou nun car biplaza. Entón, claro, para un neno levar o seu pai pois no mismo circuito competindo con ele é unha maravilla, claro, porque eso quedase na retira para toda a vida. Está moi ben. Bueno, tamén se quería preguntar un poquinho que nos describas o circuito, non? Un circuito, supoño que con zonas de longas rectas, tamén para gozar un pouco tal, pero tamén con esas curvas non tan clásicas deste tipo de circuitos, non, José? Sí, o circuito está considerado por ser un circuito moi técnico, con unha ubicación, como sabedes, privilexiada. É un circuito que gusta moito, tanto, bueno, a todas as edades, incluso sexa xente moi amateur ou sexan pois máis pilotos profesionais tamén, porque aquí pois houve competicións deportivas de nivel, non? E que viña xente moi preparada cos seus propios cars e demais. É un circuito que sempre gustou moito aos aficionados do mundo do motor. Falabas agora da rapazada, claro, aquí no Concello de Sanxenxo temos un tipo de turismo moi familiar, non? A xente ven pois cos avós, cos nenos, etc. E supoño que moitas familias, a hora de elixir achegarse ata as vosas instalacións, terá moi en conta, lóxicamente, esa cuestión da seguridade, non? E es que quizáis haxa familias que, bueno, que teñan certas trabas a achegarse porque pensan que quizáis para un neno, como ti decías, de 6 aniños, non é unha actividade segura, pero todo o contrario, non? Todo o contrario, é unha actividade super segura, é moi seguro o circuito. A veces hai sustos, pero casi sempre por algunha negligencia grave do usuario, que casi nunca se produce. Cando se producen, tamén estamos preparados para que non haxa un dano importante. Podemos decir que o circuito é moi seguro, levamos moitos anos, 36 anos, movendo moita xente con todos os anos, todos os verans, e non hai que lamentar ningún incidente serio. Bueno, eu, no meu caso, José, nunca montei nun car. Teño certo medo, bueno, un pouquiño a practicar ese tipo de actividades que igual despois probo e me gusta, pero bueno, non sei. Que me dirías no meu caso, non? Xa unha persoa adulta, feito dereito, pero que non me atrevo a montar nun car. Bueno, che diría que é tan sinxelo facer esa actividade como ir hasta ali e simplemente atreverte a montar, non? Temos poñer un casco para o car, non? Non hai que ter un equipamento especial, non hai que ter unha preparación especial, é simplemente ter ganas de ir e montar en car, nada máis. Te sorprendería as sensacións que transmite unha carreira de cars con outros aficionados. É como de repente trasladarte ao mundo da Fórmula 1, é como meterte dentro dun circuito e de repente sentirte pois, un Carlos Sainz, un Fernando Alonso, o sea, estás metido no papel do deporte do motor. Eso, pois, bueno, non ten ningunha comparación con ningún videoxogo, nin con ningunha consola, nin con nada. O sea, eso hai que vivilo ali. O sea, que che dé o aire, que vayas pilotando a estrategia de adiantar. É super divertido, moi intenso. Obviamente, si che gusta o mundo do motor, seguro que che vai a encantar. Si aínda non gustando o mundo do motor, sí que é verdad que ten un componente de formación, que é dicir, forma moito aqueles que
despois se enfrentan a situacións en carretera e por eso hai un estudio da DGT que asegura que máis do 80% dos xóvenes que practicaran karting anteriormente teñen moitas máis probabilidades de reaccionar millor ante un imprevisto en carretera e salvar a súa vida, porque todos sabemos que tal vez esos accidentes se producen mortais por unha moi mala reacción. Frenar en seco cando non hai que frenar en seco, non reaccionar ben. Isto é o que te enseña o karting. Un aprendizaxe xa que te permite ganar destreza, non? Digamos, o karting che vai enseñar isto, aos nenos les vai enseñar como reaccionar. Eso van no levar despois como un plus a hora de un suceso, que un incidente ou algo, sepan reaccionar mellor, frenar mellor, esquivar mellor o incidente, etc. Por iso o karting é tan importante, pois promovelo nas escolas, que veñan moitos colexios, facer condución vial tamén, que non o facemos. Temos moitos grupos, moitos colexios. Bueno, xa comentamos agora que a diversión é moi importante para todas as idades, para toda a familia, pero esa seguridade, non a importancia da seguridade, e niso pois tamén estades aí abandeirados, non, da seguridade, porque é imprescindible neste tipo de iniciativas de Lecer, con ese protocolo de seguridade para que todo saia sempre ben, e que, bueno, sustos hainos en todos os lados, non? Pero que se poidan minimizar de forma máis profesional e rápida posible, non? Calquera tipo de contratempo, non? Efectivamente, nós podemos decir que somos un dos circuitos máis seguros de España e de Europa, o sea, eso por descartado. Ahora, sí que é verdad que algunhas persoas, pois, non fan caso omiso das normas ou simplemente, pois, aceleran a fondo donde non teñen que acelerar a fondo, cousas así. Aínda así, estamos moi preparados para que non pase nada, aínda neses casos. Pero claro, hai situacións, pois iso, que poden ser sustos, quedan en eso, en sustos, pero sí que é verdade que somos un dos circuitos máis seguros de Europa. E ademais, detrás dun proxecto hai tamén o persoal, os profesionais que compoñedes, non, todo o equipo do Dakar, persoal máis que cualificado, non, pois para responder ante calquera tipo de imprevisto, que eso tamén é fundamental, non? Efectivamente, aparte do personal moi cualificado, temos a tecnoloxía que nos axuda. Temos un mando a distancia que, cando hai un cliente que vemos que vai pois facendo algunha condución antideportiva ou algo, pois recortamos a velocidade ou incluso podemos chegar a parar, non, se fora necesario, e expulsar do circuito. A ver, intentamos sobre todo disminuir a velocidade e falar co cliente, oye, mira, por a súa seguridade e por a seguridade do resto dos usuarios, pois que ten que modificar o seu comportamento, se non temos que expulsarlo, xa está. Normalmente non temos que recurrir a eso, pero si algunhas veces non queda outro remedio, o facemos. Ahora que dis a velocidade, por curiosidade, non sei canto é a velocidade que andan estes vehículos. Bueno, a velocidade que casi é o de menos, pero bueno, podemos falar de velocidades entre 20 km por hora na pista dos nenos, ou 15 km por hora, 20, a 70 km por hora no circuito grande, máis ou menos. Bueno, coñecemos xa ese circuito, tamén a versión infantil deste circuito, pero claro, temos tamén un lago con Aquacar, se non me equivoco, que ademais tamén unha proposta que tamén poden participar a rapazada, non? Para toda a familia tamén. Contanos a ver, que son os Aquacarts? O Aquacart é un invento meu que naceu como unha inquietud enorme que tiña de trasladar o mundo do karting en terra, pois trasladalo ao mundo acuático, non? Entonces, de aí surgiu un produto que se chama Aquacart, o sea, un kart que vai pola auga. Ese produto, a verdade é que ten unha aceptación increíble, funciona increíblemente ben, é moi seguro tamén, moi fácil de conducir, transmite unhas sensacións na auga únicas, e agora estamos facendo xa este produto en serie en Shanghái, porque eu tuvera fábrica propia aquí e tal, pero os costes de fabricación eran exagerados, non podíamos competir. O certo é que, cando un produto sale ao mercado e funciona, surxen copias inevitables, e entón temos que competir ahora mismo con estas copias que me fixeron do produto. Algúnas son bastante mediocres, pero bueno, hai copias bastante boas, non? Entón, nós agora temos que competir en precio tamén con isto. Entón, estamos fabricando o Aquacart en serie en Shanghái, un novo modelo que desarrolle a raíz de moita experiencia acumulada pois, nos proxectos que tuve, nos circuitos e demais. O sea, que é algo que naceu aquí en Sanxenxo que agora se está exportando a outros circuitos de todo o mundo, podemos dicir, non? Se pode dicir que algún día o Aquacart non tardará, pero algún día, 10 anos ou 15 anos, irá desplazando pouco a pouco as motos de auga, porque ten
moitas máis ventaxas que as motos de agua. É moi parecida porque é propulsado por un motor con tipo jet, con turbina e tal, pero é unha sensación moi diferente porque vas sentado, máis cómodo, non podes salirte fora do car despedido como no caso da moto, o punto de gravedade de conducción é moito máis baixo, ten moitas ventaxas. Entonces o feedback de todo o mundo que monta, cando lles preguntas e tal, o 100% é moi positivo, pero increíblemente positivo. Bueno, creo que te mollas máis ben pouco e que emborcar é moi complicado que un dos aquacars emborque, non? A ver, os aquacars só poden volcar se te colle unha ola de helado grande ou tal, por eso se recomenda para augas tranquilas. Claro, como no caso do circuito. No lago volcar un aquacar é prácticamente imposible. Sería que pasar algo moi extraordinario, que podría ser pues, un toque nunha curva de outro aquacar que te empuxa tal, pero que non suele pasar nunca porque extremamos moito ese tipo de medidas de seguridade. Pero o aquacar, por exemplo, este ano témolo baixo mínimos porque estamos desarrollando un produto tanto a barrera flotante, barreras protectoras e o propio produto aquacar, estamos acabando de desarrollar algúns aspectos e tal, entonces o teño máis aquí como un laboratorio de probas que como un negocio. Entonces aquí o negocio vámoslo facer a posteriore, xa cos novos produtos que xa veñen reforzados gracias a este know-how que se está adquirindo aquí. E temos xa firmado, por exemplo, un posible proxecto, se non se retrasa máis por culpa da guerra de Irán, temos un proxecto xa firmado para facelo o próximo ano en Dubai, na playa máis importante de Dubai, que é Jumeirah Beach. Entón, penso que ese sería o mellor showroom posible para empezar xa a exportar o aquacar de forma máis intensa. Bueno, pues estaremos pendentes aí ao desenvolvemento deste proxecto que naceu aquí da cabeza deste home e deste proxecto asentado aquí en Sanxenxo. Hai que decir que con un equipo moi importante. Claro, por suposto, ¿no? Ingenieros navales, xente moi profesional que desde o primeiro momento me axudou a desarrollar esta idea, ¿no? Pero sí que é certo que, bueno, que ten que haber sempre un alma mater, unha cabeza pensante, pues moi inquieta, pois que decida, que tome as decisións últimas de todo o que se está movendo co produto, ¿no? Bueno, pois xa coñecemos toda esta parte do circuito, tamén esta vertente no lago do circuito. Se te parece agora, José, marchamos cara ao Aventura Dakar. Contanos un pouquiño, pois como xurdiu a decisión de dar un salto cualitativo e cuantitativo nas vosas instalacións e crear, digamos, esta nova parte, esta gran nova parte dentro do voso complexo. Bueno, estou desexando entregarche isto que son as pulseiras de entrada do parque. Isto é simplemente ir á taquilla, che dan unha pulsera do parque que é isto, se poñen na puñeca e con isto é para todo o equipo, vale? Perfecto, pues oye, moitísimas grazas, aí iremos. É un mapa tamén. O mapa tamén, perfecto. Este é un mapa de todas as actividades que se ofrecen, non? E aquí vense aquí que non as leve o vento. Bueno, aquí podes ver todas as actividades que ofrece o parque, tamén por detrás está o circuito. Bueno, isto é unhos mapas que tamén se dan ali a todo o mundo. O Parque de Aventura surxiu, pois, fai 4 anos como consecuencia de que a ver, unha persoa como a min que o que me define basicamente é o carácter de emprendemento, de innovación, un carácter de crear proxecto moito máis que o carácter de empresario. O sea, a parte de empresario tuve que adquirirla por obligación, pero sí que me gusta delegar en personas. En este caso, pues teño alquiladas as cafeterías, porque a hostelería tampouco é o máis fuerte que non é o que máis me gusta, pero, sin embargo, o desarrollo de produto, desarrollar actividades, e sobre todo, si se trata deste tipo de actividades deportivas, lúdico-deportivas ao aire libre, pois eu estou encantado, porque a miña é máis un proxecto de vida para min que un proxecto de empresa. O sea, eu vexo como un proxecto de vida, é tratar de recrear o que tes na cabeza en un espacio único e privilexiado que é o entorno do lago de Major. Ao lado do circuito, mismo pegado ao circuito está o lago, pero ao redor do lago, toda a parte que rodea o lago e a parte de arriba é onde se fixeron todas as actividades, desde arborismo con 3 niveis, que poden ir desde nenos de 3 anos o arborismo, acompañados por os pais, poden ir logo ao nivel 2, poden ir despois ao nivel 3 tamén xa os adultos, depois hai unha tirolina que cruza o lago que é a máis larga de Galicia, temos bicicletas que flotan, que van por encima da auga, temos canoas, temos un montón de actividades, un circuito de mini jeeps de medio kilómetro que vai por un bosque precioso, moi seguro tamén, non corre moito, pero é divertidísimo.
Temos un tobogán seco de 60 metros de largo que te tiras con unha estelilla bueno, todo isto no seu conxunto fai que sexa un parque pues, que é moi divertido, moi familiar tamén, para que todas as familias poidan disfrutar, pero tamén para os adultos, por eso se fan tantos cumpleanos aí, non? Moitos cumpleanos. Tamén hai un tobogán de auga, por certo, que está sempre cheo cando ven bo tempo, e aí se pasan unha tarde aí os nenos tirándose e tal, no tobogán. Hai unhas rosquillas tamén nun canal, que decir, hai minigolf, que se me van todas as actividades, son moitas. Agora imos a repasalas. Hai camas elásticas, en fin, hai moitas cousas. Imos repasalas un pouquiño en detalle, xa se introduciches ti perfectamente, José, pero claro, estamos a falar que isto non é unha cuestión menor de que é o parque multiaventura máis grande que temos en Galicia. Sí, claro, cando tes en conta xa todo complexo, cos cars, cos aquacars e co parque de aventura, estamos falando de casi 120.000 metros cuadrados de superficie que ocupa, o sea, son 12 hectáreas. Por lo tanto, en Galicia non hai nada parecido, que decir, non hai nada que se poida parecer a este parque de aventura con circuito de cars, con circuito de aquacars que é único no mundo, en fin, temos a ventaxa de ser moi innovadores e, por lo tanto, crear todas estas cousas que fan que isto sexa único. Claro, ademais, pegadiños, digamos, os dous complexos pegadiños, non hai que desplazarse, non hai que coller o coche para ir primeiro ao multiaventura e logo ir aos cars, non, están ali pegadiños, o sea, que plan para pasar, non se decías ti agora, con tamén cafeterías, con zonas tamén para descansar, pasar ali o día enteiro, non? Sí, así que, por exemplo, o circuito entrada libre, podes entrar a mirar, a disfrutar, a tomar algo, un refresco, mirar as carreras e tal. Entrada libre. No parque hai que entrar desde un mínimo de 11 euros, que podes entrar con dereito a unha actividade, que moitos acompañantes, algúns acompañantes que van con nenos, pues prefieren ir co brazalete, o sea, coa pulsera de 11 euros, pero despois os nenos pagan 26 euros por entrar, os adultos 36, pero con eso poden repetir as veces que queiran as actividades e poden pasar o día ali. E, pues, se queren comer ali, pues teñen ali un restaurante con uns platos moi asequibles, moi ben, a verdade que é unha xente, eu teño alquilada a cafetería, pero o fan de maravilla, estou encantado con eles, a verdade é que son precios moi asequibles e está moi ben para o parque. Bueno, pois se parece, imos un pouquiño coñecer un pouquiño máis algunha desas instalacións, comezando, pois se cadra por unha das que máis pode chamar a atención, que é esa tirolina de, claro, 300 metros que cruza por riba do lago. Queríache facer dúas preguntas sobre a tirolina, unha un pouquiño o público que pode participar ou que pode montarse na tirolina, se é apto para todos os públicos, e xa un pouquiño de curiosidade, pois as dificultades técnicas que tivo facer esa instalación, no voso caso, pois ali por riba do lago. Bueno, primeiro é decirvos que a tirolina é unha das actividades estrella do parque. Pódese tirar desde nenos moi pequenos, nós tiramos, veñen colexios a veces nenos de 5 anos, tirámonos pola tirolina, perfectamente. Pasa en grande, claro. É unha actividade, pódense tirar desde nenos de 4 anos, máis ou menos, hasta personas de máis de 80 anos. Non hai ninguna limitación. Por qué? Pues porque moi segura e temos unhos frenos que están considerados, son os frenos magnéticos que están considerados o freno máis seguro do mercado. Estos levámolos a revisar cada ano, veñen revisados cada ano, pasan unha inspección, igual que todo parque, pasamos unha inspección anual de todo parque para homologar todas as atraccións. Entón, claro, estos frenos, cando chegas abaixo, te frenan como si fora pues, como cando para o ascensor, sabes? Te frena moi suave. Entón, nada, non hai ningún peligro. Despois a parte técnica pues, foi difícil, pero delegamos isto nunha empresa que se dedica precisamente a montar tirolinas e a facer o arbolismo, que iso é unha parte tamén, digamos, estrella dentro do parque, porque o arbolismo está feito por un ingeniero, un amigo meu, que vende este tipo de proxectos por todo o mundo e que fixe un traballo extraordinario aquí no Parque de Aventura Dakar, porque, vamos, captou a perfección cal era a idea, non? De que non se trataba de facer un arbolismo extremo para un grupo limitado de personas que les gusta a adrenalina, o riesgo de tal, sino que se trataba de facer 3 niveles de arbolismo nos que puderan participar as 3 generacións. Claro. O neto, o avó e o pai. Que todas as generacións neste proxecto se den a man, non? Pero se produce isto tanto no arbolismo como prácticamente no resto de todas as actividades, que poden ir as 3 generacións e participar de todas as actividades que ofrece o Parque de Aventura
Aventura Dakar. Mira, igual temos algún despistado que está preguntando, pero iso do arbolismo exactamente en que consiste? A ver. O arbolismo é o que define os pasos por corda, as tirolinas, os puentes tibetanos e todo aquilo que se vai dun árbol a outro, que van pasando por unha serie de dificultades. Como unha gincana, podemos dicir, ¿no? Efectivamente. Como unha gincana divertidísima, super segura, e ademais, en este caso concreto do arbolismo na Aventura Dakar, temos unha línea continua que se chama, que ti te enganchas ao principio e xa non te desenganchas hasta o final, que isto é un invento deste amigo meu, deste ingeniero, que a verdade é que tuvo unha idea increíble, porque antes había que usar dúas roldanas que te desenganchabas, e en este caso non, en este caso é entrar coa roldana e xa non te soltas hasta que chegas ao final, por lo tanto, pase o que pase, nunca pode pasar nada grave, nin grave nin leve, o sea, sí, nada. Sí. Está nada, completamente... É super seguro. Mira, outro dos elementos estrelas, xa comentabaste agora, ese tobogán de 60 metros, de claro, largo. estamos acostumbrados a tobogáns pequeniños en parques, pero claro, 60 metros sonche moitos metros, non? Bueno, foi toda unha aventura realmente poder instalar este tobogán ali, pero finalmente, con a axuda de unhas grandes grúas e con a axuda de unha xente que me fixe unha estrutura de 12 metros de alto, conseguimos lanzar o tobogán que supuestamente era un tobogán para auga, pero conseguimos que traballara en seco gracias a unhas estelillas que se diseñaron para poder deslizarse hasta baixo. Entonces, nada, un tobogán tamén se poden tirar nenos desde un pai con un neno de 3 anos, por exemplo, se pode tirar perfectamente, o leva pues, prácticamente agarrado e tal, baixan perfectamente, é moi seguro tamén, e se pode tirar xente de todas as edades. Tamén hai 2 toboganes, hai 2 pistas, non, digamos, igual que cos cables da tirolina hai 2 pistas, 2 cables, pois no caso do tobogán tamén hai 2 pistas. Mira, temos tamén aquatic bikes, temos tamén canoas, non? Tamén para ir un poquinho máis relaxadiños ali polo lago, e temos tamén esas rutas en mini jeep que, bueno, eu creo que polo que estive vendo por aí nunha report que imos ver agora, gustan tamén especialmente aos nenos e as nenas, non? O tema dos mini jeeps. Le gusta a todo o mundo, porque ao final o jeep, pois, máis que correr moito, o que fai é desplazarse, non? A un ritmo bastante aceptable para que non sexa peligroso, pero sin guía, non fai falta que vaya un guía diante ni nada. Vamos a facer un safari, non? Por Sanxenxo. Vamos a facer un pequeno safari por un bosque, non? E volver, tal. Dan 3 voltas a un circuito de medio kilómetro, entón a xente se baixa tamén encantada, non? É moi divertido, aparte que é moi fácil de manexar porque só hai que conducir, frenar ou acelerar, nada máis, o sea, non ten nada, non ten ningunha ciencia levalo. Bueno, pois imos ver agora esa reportaxe que decía eu, por ali estivemos polas instalacións do Dakar e tamén de Aventura Dakar, pois coñecendo algunha destas propostas. Estivemos ademais acompañados de Paloma, que é unha das responsables destas instalacións, que nos explicou ademais de maravilla o ben que podemos pasar un día inteiro gozando aquí en Sanxenxo. Hai que decir que Paloma é a miña filla. Efectivamente, profesional e ademais que colabora comigo, a filla de... que leva prácticamente o circuito Racing Dakar. Pois sí, recibiunos ali de maravilla, explicounos Valover José que ten a lección ben aprendida porque nos explicou todo de maravilla. Hola Daniel, ¿qué tal? Pois xa estamos aquí no Aventura Dakar, temos un día maravilloso para conocelo, así que imos velo. Like a man, hidden like a hammer, she's a juvenile scam. Never was a quitter, tasted like a raindrop. She's got to... A nosa primeira parada é o tobogán acuático que temos aquí. She's got to lose. What's in the world can... Bueno, Noelia, contanos, que tal lo estás pasando? Cal é a túa actividade favorita do parque? Pues la mía es el tobogán de agua. Este tobogán acuático é unha delicia para os rapaces. Eu non me baño, pero bueno, eles si aproveitan, ainda que a auga non se está moi fría, pero bueno, a verdade é que é moi positiva a experiencia. É a primeira vez que vimos, traemos os nenos, acabamos de chegar e vamos con ganas do mundo a disfrutar da tarde. Pois a primeira vez, tamén, a pasalo genial. A tirolina é o teu favorito? Sí. E por qué? Porque pasa
na punta. Porque cruzas todo o lago, verdad? Por enriba do lago, gustouche entón. E xa chegamos á parte máis alta do parque, que é a zona do arbolismo, unha das actividades protagonistas deste parque. Temos por aquí algunhas persoas facendo actividade, así que nada, imos velo. Ides facer agora o arbolismo, así que nada, contarme a ver que tal. Pois a verdade que a primeira vez que vimos moi ben, moi boa pinta, temos ganas de probalo xa, estuve en algún similar, gustoume, así que espero que este igual. A primeira vez que o probo tamén é, bueno, a ver que tal, nunca probei ningún, é a primeira vez que veño. Bueno, vexo que estades aquí facendo arbolismo, contame que tal o estades pasando. Pois moi ben, os que mellor están pasando son os nenos, que viñemos un grupo de 8 e están disfrutando mogollón. Bueno, agora estamos na zona dos mini jeeps, que é unha actividade que tamén gusta moito no parque, así que nada, eu vou montar nun e vinde a ver que tal é a experiencia. Chicas, que tal? Contádeme que tal no jeep. Pois moi ben, para min é a mellor atracción do parque. Despois de coñecer algunhas das actividades do Aventura Dakar, damos paso por dentro do propio recinto ao xa clásico e coñecido Racing Dakar, onde podedes seguir disfrutando de máis actividades para todas as idades. Aquí no Racing Dakar de Sanxenxo temos os modelos RT8 270 e RTD 390, que aseguran unha experiencia inolvidable e moi segura no noso circuito. Bueno, estamos aquí con Antonio, que xa probou os nosos karts junior, verdade? Que tal? Gustaronche? Sí, me gustaron mucho. Cuando me subí por allí y me subí con mi padre, estaba muy chulo. Bueno, chicos, vexo que acabades de baixar dos karts. Que tal a vosa experiencia? Contame. Pues ha estado muy bien, yo por lo menos me lo he pasado muy bien y el circuito está muy chulo. Bueno, dende aquí, dende un dos puntos máis privilexiados de todo o Racing Dakar Sanxenxo, esta terraza mirador coa pista de adultos ás miñas costas, despedimos este pequeno reportaxe onde pudechedes ver un pouquiño algunhas das actividades, pero a mellor forma de coñecelas todas é vindo. Bueno, pois aí acabamos de ver esas distintas propostas que podemos atopar dentro deste gran complexo, un complexo que ten 60.000 metros cadrados, ni máis ni menos, algo máis de 100.000 metros cadrados. Algo máis de 100.000 xa, sí, sumando xa todas as instalacións, e ademais outra parte importante, máis alá das distintas actividades que se poden facer, son as vistas privilexiadas que tedes, non? Un pouco vistas en distintos miradores que tedes por dentro de todo o complexo, e tamén como esas zonas tamén un poquinho para o descanso, para o lecer, como se fose tamén un parque, non? Efectivamente, o sea, é moi destacable o entorno é mágico, porque desde os miradores, hai 4 concretamente, pódense ver pois, as vistas do circuito, as vistas do lago de Major, as vistas de Omse Onza, vense moi ben as illas desde ali arriba, e despois hai espacios efectivamente para descansar, como é a cafetería que temos aí montada, pois, que é unha cafetería con unhas terrazas pois, para poder disfrutar pois, dun café ou de un refresco e poder facer unha parada no camiño despois de disfrutar de todas as actividades. Bueno, estamos no verán en plena campaña alta turística aquí nas Rías Baixas, aquí en Sanxenxo, por lo tanto tamén nas vosas instalacións. Contanos un pouquiño como estades levando este verán. A verdade é que moi ben, o sea, Xulio foi así ao principio, así parecía que non estaba sendo como outros anos, pero ao final se arreglou prácticamente ao final, e agosto está sendo moi bo. A verdade é que nós temos que dicir que Sanxenxo é o millor enclave posible para unha actividades deste tipo, non? Porque ven moito turismo cada vez máis, sabedes que
é posible que por Sanxenxo pasen, non pernoten, pero pasen por Sanxenxo 1,5 millón ou máis de persoas ao ano. Iso significa que son moitas persoas. Ademais, pernotan pois 5 veces máis de persoas que viven en Sanxenxo, que, como sabedes, casi estamos a punto de chegar aos 20.000 habitantes xa, pero debe de haber como 120.000 personas que poden estar aquí en pleno verán pues, visitándonos como 5 veces máis ou 6 veces máis, pero bueno, eso fai que haxa xente suficiente para ter o parque pois, con moita animación e sobre todo tamén o circuito con moitos clientes, no? Que incluso veñen, cando fai moi bo día de playa, no? Está xente moitas veces na playa, pois veñen a última hora, claro, pois veñen a partir das 7, 8 da tarde, para rematar o día ali de maravilla, hasta unha que cerramos, a unha de madrugada, cerramos o circuito. Mira, recibides moito visitante internacional ou visitante nacional ou incluso local segue sendo o gran forte do complexo? Cada ano recibimos máis visitante internacional, notamos cada vez máis xente de Estados Unidos, tamén veñen moitos franceses, alemanes, italianos, moita xente de Portugal, cada vez máis, claro, sí. E despois o resto, pues, lógicamente, de calquer parte de España, desde moita xente de Asturias, moita xente de León, de Madrid, de País Vasco, de Barcelona, de Andalucía, de todas partes. E ademais tedes, bueno, tamén recibides moitos grupos, estiven aí revisando a página web poquinho todo o que ofrecedes e tedes propostas específicas, teño por aquí anotado, para colexios, para asociacións, para campamentos, para despedidas, que tamén funciona moi ben, non é para despedidas, para reunións, digamos, máis desenfadadas de empresas, non? Diferentes opcións, pero sempre mantendo, non, ese ambiente familiar, non? Efectivamente, o sea, é un lugar diferente, un lugar para ir a desconectar do mundo e divertirse, sobre todo, participar. O sea, digamos que o máis destacable deste parque con respecto aos parques míticos como Portaventura ou como pode ser pues, Disneyland ou tal, é que son parques menos pasivos, ou son moito máis activos, que é dicir, ti aquí eres o protagonista, porque ti eres o que xoga o minigolf, o que rema, o que conduce o minigolf, o que se fai o arbolismo, que se... En fin, non te suben a unha atracción e te vais e xa está, non? Eso, en ese sentido nos destacamos porque é moito máis activo, é turismo activo, non? Eso, pois, lógicamente, é moi agradable, porque ao final o protagonista eres ti eres o que aporta a túa voluntade para poder facer as actividades, non? E nada, pois eso, decir que cada vez veñen máis colexios este ano casi doblamos o número de colexios que tuvemos o ano pasado, e suelen vir desde 15 de maio, desde os principios de maio hasta finales de junio. Pero podemos falar de que hai 2-3 autobuses mínimo cada día a porta do circuito desde lunes a viernes. Eso quere decir que nos axuda xa, sobre todo, a manter unha plantilla como mínimo de 6 meses, porque o parque, como sabedes, cerra en outubro e abre en Semana Santa, entonces mantemos unha plantilla durante 6 meses que está moi ben. Prácticamente, xa dicía ao principio, non? Durante prácticamente todo o ano, porque tamén horarios de fins de semana, non? A partir da Semana Santa, menos o descanso lóxico do inverno, pois porque estamos no inverno. Eso no caso do parque, no caso do circuito, mantemos aberto todo o ano, porque desa maneira tamén, pois bueno, mantés mellor o material, tes... O que decía eu, non estamos solo en verano, non? Estamos todo o ano aquí. Está aberto o fin de semana, a partir de outubro, pois está aberto xa todo o fin de semana. Mira, escoitándote agora nesta conversa, cando nos decías que, bueno, que estabades investigando pois diferentes desenvolvementos de proxectos, aparte dos aquacars, supoño que, xa escoitándote falar, que na túa cabeza hai máis cousas, non? Máis proxectos, máis melloras, novidades que lle queres meter ao parque, estou seguro, vamos. A ver, unha cabeza como a mí é imposible que pare de pensar, o sea, eso é inevitable. A miña máxima sempre é desarrollar un produto, perfeccionalo, milloralo e sobre todo que sirva para algo, que sirva para que outros poidan disfrutar realmente de ese produto ou que poida, como no caso da barrera protectora, servir para que os circuitos de karting do resto do mundo teñan unha barrera protectora moi segura. Iso que conseguimos con Protest Karting, que é a barrera que deu a volta ao mundo, e o que creo que estou conseguindo co Aquacar, que xa está empezando a estar en varios países, estarán moitos máis, o sea, porque sí que é verdade que estou continuamente millorando os produtos e facendo cousas novas. Agora sacamos unha barrera protectora nova que se chama Protest Karting LED, que ten a innovación de que esa mesma barrera
pode levar luz de LED na parte superior. Eso para os circuitos indoor ou para os circuitos que traballan de noite é increíble o salto de estético que se produce con esa nova variante da barrera protectora miña, sabes, a que inventei, por descarte. Bueno, para ir rematando, xa sabes que este programa emitímolo por Canal Rías Baixas, pero tamén polo resto de televisións locais de Galicia. Que lles dirías, pois, a esos espectadores que nos están a ver, que agora, despois de escoitarnos, de ver esas imaxes de todo complexo, estén pensando en virse por aquí, pero hai que convencelos de vez? Pois o único que podo dicir é que a maioría da xente que ven ao circuito e a maioría da xente que ven ao Parque de Aventura se marcha encantada, que veñen con amigos ou con familia, ou con parexas, ou con acompañados ou sin acompañar, da igual. O caso é que cando veñen aquí disfrutan e o pasan moi ben. Eso, pois eso está, pois estamos aquí cerca, aparte se pode vir a Sanxenxo, de paso, pois a aproveitar outras visitas a outras cousas, pero sí que é verdade que Racing Dakar, co seu circuito mítico xa, non? Un referente en España como pistas de cars, e o Parque de Aventura, pois merecen unha visita, pois aunque só sexa por entrar e ver o que hai, nada máis. Pois con eso quedamos. Eu xa teño aquí a miña entrada que me acaba de agasallar o noso convidado José, unha poñera agora mesmiño e a la que marxo tamén a coñecer ese circuito, como dicía, que nunca fun, deste verán non pasa, ali estarei, xa che contarei que tal a experiencia, que de seguro a ser maravillosa. Foi un placer recibirte aquí no Verán, José. Placer para min, como sempre. Así que, se te parece, pois brindamos, rematamos a entrevista brindando con Martín Kodax. Moitísimas grazas. Viño espectacular. Graciñas. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois aquí seguimos no Verán, marchamos agora ata Ribadumia, onde acaba de celebrarse unha das festas máis tradicionais da nosa contorna, a Festa do Pan. Centos e centos de persoas deronse cita na carballeira da localidade para renderlle homenaxe a un alimento imprescindible na nosa dieta. Un dos momentos máis agardados foi a recreación da tradicional moenda nos muiños de Batán. Hola Daniel, hola amigos do Verán. Se a boa festa queredes vivir, a Ribadumia tendes que vir. E se o que queredes é papar, na Festa do Pan debedes estar. Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. A Festa do Pan maravilla. O ambiente é estupendo, cada ano se supera máis. Non perdades de vir a esta festa, é super genial. Esperando ás 12 da noite para tomar o chupito. Tengo el alma en pedazos, ya no aguanto esta pena. Tanto tiempo sin verte, es como una condena. Tengo el alma en pedazos. Atopámonos nun muiño que nos anos 50, 60, 70 estaban a pleno rendimento. Son Luisa de Andrés e vin a amasar o pan para esta festa que facemos. Levamos moitos anos facendo. É unha festa que che gusta ver, porque che impresionan as cousas de antes. Para o pan hai que amasar, hai que moelo ao muillo, hai que peneirar a foriña, hai que despois amasala e despois esperar un pouco, cantalo ao forno e facer o pan. Empeneirín a fariña e empillar, chamase empillar co esta pá que temos. E despois só empillar a masa se coas mans. Estamos na Festa do Pan e estamos a botar os muiños ao muiño a moer. Para saber como moe a xente, porque non agora non hai muiños para moer, a xente tamén lle gusta verlos ao moer, Un homenaje a todos os traballos que había alrededor da feitura do pan, as nosas tradicións, as tradicións da terra, os muiños, a moer a fariña, a facer o pan. Trai moitas cousas porque pon aos nenos a aprender a facer o pan, hai un concurso de dulces e de empanadas de millo,
despois hai venta de ovos fritos, chulas, empanadas, papas de fariña, que era o que se comía naqueles tempos, e o pan. En el fin de semana quiero bailar, en el fin de semana quiero gozar. Estamos aquí con uns amigos, confraternizando. Estou pasando fenomenal. Estamos en familia, estamos aquí en Ribadumia. Hoxe estamos na Festa do Pan, que celebrámoslo con todos os amigos. Esta é unha festa que gusta vivir moito. Estamos aquí todos en familia, a familia de Fina da Conda, e máis os Laxos, e máis os de Piñeiro. Este ano olvidábaseme, pero me recordaron. Me levantei do sofá e pa aquí vin correndo. Aquí facemos o máis importante desta festa, que é, en primeiro lugar, fritir os ovos. Aquí traballan un montón de persoas que en primeiro lugar se poñen aí nas sarténs a fritir, outros compañeiros póñense a cascar os ovos e outros emplatan e sirven os ovos de cara ao público, que son os que despois os van a degustar. Este é o plato principal da festa? Sí, pero tamén temos outros moitos, como chulas, papas, que son uns postres tradicionais e que encantan. En el fin de semana quiero bailar. Pois mira, estas son as chulas, o que facían as nosas aboas antigamente, con mezcla de fariña milla, de fariña triga, ovo, leite, un poquinho de azucre, un poquinho de canela. Na Festa do Pan incorporouse unha nova sobremesa, que son as papas de fariña milla, bueno, ela sempre é a encargada de facelas. Podernos comentar un pouquiño en que consiste este plato? Pois consiste en leite, fariña, un pouquiño de sal e azúcar. En el fin de semana quiero bailar. Aquí hai de todo, ovos fritos, pulpo, postres, tostas, de todo. Tortilla, empanada, rosca, huevos fritos, filloa. ¿Qué más quieres? ¿Quieres un trago de vino tinto, blanco? Bebo mi cerveza, bebo mi ron. Estamos vendo que cada ano pois hai máis persoas, hai máis turistas, hai máis visitantes. Hoxe, tal como vemos, pois temos unha carballeira de Ribadumia, que é unha preciosidade de carballeira, pois realmente pois moi completa. E que viva a Festa do Pan! Que viva! Estamos agora na Festa da Ostra de Noalla, aquí no Concello de Sanxenxo. Centos de persoas achegáronse á 33ª edición deste evento organizado pola Comisión de Festas do Carme de Noalla. A carpa instalada na contorna do campo de fútbol foi un ir e vir de veciños e visitantes ao longo das 3 xornadas desta cita. A organización repartiu milleiros de unidades de ostras nas súas distintas elaboracións, pero ademais nesta festa tamén se puideron degustar outros produtos como mexillón, sardiñas, churrasco ou empanada. A Festa da Ostra contou tamén con distintas propostas musicais nas 3 xornadas. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán. Nos próximos minutos imos falar de plantas, dos seus coidados, pero ollo, sobre todo imos falar de onde temos que poñer as nosas plantas para darlle unha boa calidade e que medren con moita forza e con moita enerxía. Para iso recibimos aquí no programa a dúas xa amigas deste Verán Verán. Temos a Ángela Ogando e a Esperanza Otero de Plántate. Benvidas unha vez máis ao programa Verán Verán. Xa decía, agora imos falar de plantas, de cuidado de plantas, pero moi importante, non? O lugar onde poñemos as nosas plantas, elixir un lugar axeitado para as plantas é quizáis unha das cousas máis importantes, non? Sí, muchas veces compramos una planta simplemente porque nos gusta o por estética y no tenemos en cuenta factores elementales como dónde lo voy a colocar, ¿no? Porque a veces primero también compramos unas plantas que son chiquititas y no tenemos en cuenta, pues, digamos, la fisionomía de la planta, que biológicamente pues, puede crecer, convertirse en un arbusto o incluso claro, un plantón. Sí. Lo típico de que la gente dice en casa, pues no tengo hueco al lado del sofá porque X persona, mi hijo, mi hija, tiene la casa llena de plantas. Pues
el tamaño es algo que tenemos que tener en cuenta y luego también, como decías, para darle una buena calidad de vida a las plantas debemos saber más que los cuidados si debemos ubicarla en una zona de la casa A o una zona de la casa B, por ejemplo, en una habitación, en una cocina, el pasillo, si tiene o no tiene luz. Y también quería hacer un poco hincapié en que muchas veces creemos y nos justificamos, ¿no? No tenemos mano, en mi casa no hay mucha luz y sí, en cualquier casa, sea como sea, podemos tener plantas de interior. Eu creo que moitas veces pasa, non, de xente pois que é afeccionada e tal, que tengas plantas máis como un elemento de decoración, é dicir, pois poño aquí o sofá, poño aquí unha mesa e como aquí teño un oco que me queda bonito unha planta tal, poño aí. É dicir, é un elemento de decorado máis, como podría ser poñer unha lámpada, como podría ser poñer un revisteiro. E iso é un pouco o gran fallo, non? Eso es súper importante tenerlo en cuenta porque sí que es cierto que una planta en interior hace muchísimo y viste muchísimo. Además es que existen estudios que tener plantas alrededor, bien de nuestra zona de trabajo o en casa, ayuda pues a relajarnos, se reduce un poco el estrés y siempre está vinculado con el bienestar. Pero sí que es cierto que hay que tener en cuenta cómo se pone y dónde se pone, que eso es un poco también a lo que venimos a explicar hoy, que es en función de los diferentes lugares que tenemos en casa, qué tipos de plantas podemos poner y cuáles van a ir un poquito mejor o un poquito peor, ¿no? Entonces, si nos ceñimos un poquito a las estancias de la casa, si empezamos, por ejemplo, por los salones, los salones, por ejemplo, suelen ser bastante luminosos, ¿no? O parece un poco una ventana en la pared o bien una ventana a través del techo, una velux, pues ahí podemos utilizar plantas, pues por ejemplo, vamos a hablar un poco pues con palauros, que sería una esterlicia, una monstera o un ficus. Esas plantas son aptas para recibir bastante luz, así por lo tanto el crecimiento es un poquito más óptimo. Si nos vamos a zonas un poquito más oscuras, como puede ser a lo mejor en pasillos o zonas de baño, que suele ser lo habitual en donde no hay apenas luz y también son zonas un poquito más húmedas, podemos ir a plantas que necesitan poco cuidado, ¿no? O poca luz, como sería una zamioculca quizás o un potos, pero el helecho, que el helecho sí que es cierto que es una planta que necesita bastante humedad, que también está bastante aclimatada a lo que es la cuarto de zona. baño, decías ahora, ¿no? Eso es, pero bueno, sí que es cierto que algunas plantas, como en este caso el helecho, estaría bien que estuviese acompañado un poquito más de luz. Y si vamos a las zonas del dormitorio, ahí ya la gran estrella y de lo que solemos hablar muy a menudo son de las plantas purificadoras. Tener una plantita dentro de casa, pero no solo en el dormitorio, es ideal. Entonces, plantas como el helecho, plantas como el potos, el spatifilium, pues todo eso ayuda a tener un ambiente dentro del dormitorio más agradable. Aí vos quería preguntar, porque claro, teño esa lenda urbana de cando éramos pequenos de que non, nas habitacións non pode haber plantas porque che rouban o oxígeno mentres durmes, non sei que, non sei cuánto, un pouco como os mitos de o corte da digestión na praia, non? Totalmente. Hai plantas, non, que se poden ter nas habitacións e que de feito axudan a ter unha mellor calidade de aire, non? Exactamente. Sí, siempre decimos que hay plantas purificadoras de aire, pero en realidad todas las plantas son purificadoras de aire, los árboles, todo ser vivo es purificador del aire, pero sí que es cierto que hay como esa leyenda porque las plantas hacen la respiración durante el día y liberan, digamos, el dióxido de carbono por la noche, pero igual que tú y que yo. O sea, que si dormimos con alguien al lado o tenemos hijos, niños o niñas, también nos están robando el oxígeno. Entonces, hay estudios que dicen que, bueno, obviamente es un mito. Hay una persona que se encerró, intentó demostrar un experimento, lo podéis buscar por internet, que se intentó encerrar este científico para ver si las plantas le eran tan letales, ¿no? Exacto, y evidentemente no, siempre hay corrientes y necesitaríamos unas 1000 plantas por metro cuadrado para que nos hagamos una idea, para que lo sintiésemos lo más mínimo, o sea, nada que ver. De hecho, si ponemos las plantas que son más purificadoras del aire, por ejemplo, como la sansevieria que tenemos aquí, Philodendron también es purificador, el asparagus, todas ellas son purificadoras en este caso. Pues lo que nos va a ayudar si tenemos problemas respiratorios es a purificar no solo el aire, que pues la contaminación que entra por la ventana, sino también los productos químicos de limpieza, los formaldehídos de las pinturas, o sea que son todo ventajas, aparte de bonitas y guapas. Estes son... 4 exemplos valerían, por exemplo, para unha habitación, esta polo que estabas dicindo agora, totalmente, tamén valería, sí. non para un salón, non, para un cuarto de baño. Para un cuarto ¿no? de baño, incluso para una cocina. Habíamos hablado también de las diferentes zonas, como era dormitorio, habitación y baño, pero en la cocina también es un lugar donde
donde también pasamos bastante tiempo cocinando, y una de las plantas que más solemos usar son las plantas aromáticas. Las plantas aromáticas frescas, como puede ser el tomillo, el albahaca, el cilantro, el perejil, de esas que vamos hacia ellas, ayuda pues a condimentar nuestra comida, pero incluso las terrazas. Sí que es cierto que las terrazas también suelen ser lugares más pequeñitos si nos vamos un poco más a ciudades, pero jolín, tener un romero, una terraza, tener un cítrico pequeñito, pues todo eso también ayuda y está interesante tenerlo dentro de casa. Teño unha percepción con ese tipo de plantas nas cociñas de que son as típicas plantas de que compras e o mes morren. Non Claro. sei se eso tamén é lenda ou se cadra aí estamos un pouco encamiñado, non? De compras o típico albahaca, non? Que podes ver pois en algunha floristería, en supermercados, Sí, incluso que sí, tamén sí, venden mercados ese de tipo de plantas, pero dá a sensación que é máis ben para comprarla, sacar unha foto e deixar xa que morra porque non damos feito. Es que el Por que mundo- nos pasa iso nas cociñas? A ver. Total, es que el mundo aromáticas es otro mundo totalmente diferente a las plantas ornamentales como tal. Las plantas aromáticas tenemos que tener en cuenta que en función de la temporada en la que estemos o la estación del año en la que estemos, puede ser anual, no anual, y eso influye muchísimo. Por ejemplo, en una sí. cocina, si tenemos una cocina luminosa, sí que podemos utilizar esto que llamamos las aromáticas frescas, lo que mencionaba Ángela, pues ¿no? Una albahaca, un Sí. cilantro, un perejil, un cebollino, es genial para ir cortando. ¿Qué ocurre normalmente con eso? Que esas plantas frescas son anuales, entonces desde que la compremos, terminará su vida, el ciclo, digamos, hasta que no volvamos a sembrar o a comprar otra Vale. en menos de un año. Es cierto que también lo que pasa ahí muchas veces es que debemos dejar un tercio de la planta sin tocar. Entonces, si nos cargamos, digamos, la planta cortándola de más o pinzamos demasiado las hojas de albahacas, pues ahí ya no va a crecer más. A Si le corto el sobreexplotación, ¿no? tallo, exacto. Vale, Entonces vale. a veces son errores. Luego también podría pasar que estamos en una zona pues con muchos vapores en la cocina y entonces todo eso empieza a dar una humedad extra, y si la regamos demasiado en interior, pues blanco y en botella, ¿no? Demasiada humedad, oscuridad, pues pudrición de raíces. Mira, falades agora da luz, das distintas estancias da casa e da luz que reciben, pero claro, agora no verán, supoño que tamén a cuestión importante, creo que xa sabedes por onde vou, que é a temperatura. Vense na cabeza, por exemplo, que decías ti agora, pois terrazas, non? Por exemplo, nos pisos, esa mítica terraciña onde temos a lavadora que suele facer bastante calor. Galerías, non? Que tamén temos moitos pisos, por exemplo, en Pontevedra, na zona antiga, en Cambados tamén, con esas galerías, non? De cristal antigas que tamén son, pois o que son, unha galería que o que se procura é precisamente iso, non? Nese caso, para o tema da temperatura, que nos recomendades? Vale, hay que tener en cuenta las diferentes estaciones del año. Al final en verano tenemos zonas de mucho calor en la que el agua nos va a pedir, perdón, en que la planta nos va a pedir mucha agua, entonces vamos a tener que prestarle más atención y darle ese extra de hidratación. Luego ya cuando cambiemos de estación, la luz empieza a bajar un poquito hacia el otoño, tenemos zonas más cálidas, zonas en las que seguramente va a necesitar menos agua, pero tenemos que seguir manteniendo el abono. Si ya pasamos al invierno, ya totalmente cambia la manera en la que cuidamos las plantas. Va a haber menos luz, más frío, más humedad, por lo tanto ahí el agua es casi nula. Por eso también nosotras aconsejamos, que de ahí es donde también venimos a hablar sobre nuestro expertise, de cómo poner cada planta en función no solo del espacio, sino también de la temperatura, la luz y la estación del año. Y ya por último, hilando lo anterior, que sería la primavera, que es la época más explosiva para las plantas, que es la mejor, siguiendo y manteniendo este abono durante todas estas estaciones, ya es el crecimiento total de la planta, nos regala también una flor, y teniendo en cuenta todas estas estaciones y en función de la luz que tengamos en casa, pues ahí ya podemos ir readaptando la ubicación de nuestras plantas. Y por eso estamos aquí, porque anteriormente hemos hablado un poco pues los trucos de las plantas, de cómo regar, cuándo hacer un trasplante y una plaga, pero sin duda una de las cosas más importantes en las que nos dedicamos es a asesorar y hacer un diseño completo, ya no solo de las estancias en el hogar de las personas, sino también en diferentes lugares como empresas, restaurantes, hoteles, en el que tenemos en cuenta los diferentes lugares de tránsito o de luz para que nuestras plantas al final estén lo mejor posible. Muchas veces cuando hacemos los diseños de interiores en las casas, actualmente el cliente nos envía pues fotos de su hogar, ¿no? Y una de las preguntas más frecuentes que le hacemos es la cantidad de veces que pasa por esa zona, ¿no? Entonces, os enseñaremos luego una foto de un antes y de un después.
que al final, claro, en la foto es todo súper bonito, un sofá, una planta, la televisión, pero justamente en el lateral hay una ventana que da a la terraza. Y claro, ¿cuántas veces abres la ventana para pasar a la terraza? Pues muy a menudo, pocas veces está ahí, pero nunca la abro. Todas esas preguntas son las que hay que tener en cuenta a la hora de rediseñar y colocar. En este caso, las corrientes son muy importantes para las plantas, entonces a veces no lo tenemos en cuenta en nuestro día a día y eso hace que perjudique el crecimiento de la planta y muchas veces no solo se muere por el exceso de agua o exceso de amor, como solemos decir, sino por la colocación inapropiada de las plantas. Eso hay que tenerlo muy en cuenta. Bueno, ahora vemos esas imaxes, ese antes e ese despois, dando aí no clavo, non, coa ubicación onde temos que poner as nosas plantas, pero un pouco, a ver se entendín ben, porque claro, decía eu, quero unha planta para o salón, porque entre o sofá e a mesiña auxiliar, quédame super chula unha planta, pero un pouquiño, se entendín ben, non ten exactamente unha localización exacta, é dicir, ao longo do ano das distintas estacións quizáis un tipo de planta que require ila movendo en función de temperatura, de luminosidade, non sei se son un poquinho itinerantes, digamos, as plantas en algúns casos. Sí, se podría hacer lo que comentabas, quizás en verano apartar un poquito esas plantas a las que en invierno no le está dando el sol directo, porque a lo mejor tenemos una ubicación norte, que eso sería interesante también si en casa tienen su móvil a mano, pues que puedan ver en las distintas ventanas con la aplicación de la brújula directamente si su casa pues está orientada a esa ventana, digamos, esa habitación, el salón, lo que quieran, si está orientada al norte o al sur, porque eso nos va a indicar cuántas horas de luz vamos a tener al día y si en verano, si tenemos una ubicación sur, por ejemplo, las plantas peligran. Hay demasiada luz, ¿no? Sí, si le da la luz directa ya sería quemadura total, las hojas se dañarían, sobre todo en este filodendro que vemos aquí. Sí. ¿Veis que es como de color amarillo? No es porque esté pocho y se esté muriendo, es así, sí, genuinamente, pero eso indica que tiene menos clorofila esta planta. Claro, estas son as que co sol van cambiando de cor, que como que parece que se quedan un pouquiño descoloridas, ¿no? Sí, pueden estar un poquito más clarita. Luego hay otra variedad de esta misma planta que tiene la hoja verde, pues entonces sabemos que nuestras plantas pueden tolerar más o menos sol en función de la clorofila. Pero esto hay un síntoma de que está pidiendo auxilio, no, ¿o no? Es la variedad tal cual. El filodendron lima limón es así como lo llamamos. Vale. Esta especie existe de color verde, con mucha más cantidad de clorofila. Entonces, como decía, si esta la ponemos en una zona con mucha luz, igual en invierno la pasa genial, pero luego llega el verano y nos da bastante luz. Entonces ahí la movemos y la mareamos, o tenemos otra opción que sería pues poner un store o bajarlo un poquinho unha zona de sombra, ¿no? Eso es, en las horas centrales del día sobre todo, bajarle un poquito el store para que esté un poquito menos expuesta y que no se quemen sus hojas. Al final no es tanto cambiar todas las plantas en sí, sino tener en cuenta las horas de luz y cómo readaptar y cómo mover un poquillo o incluso añadir un store, como decía Espe, para poder tener la planta lo más sana posible. No obstante, nos vamos al inicio. Si realmente compramos con intención, si las tenemos bien desde el principio, ya no necesitamos reubicarlas más tarde y estresarlas, porque claro, las plantas cada vez que las movemos se tienen que volver a reubicar, a ver de dónde me viene la luz ahora, y no es plan de estar cambiándola cada estación. Por eso decimos que es mucho más fácil hacer un prediseño o intentar buscarle su lugar ideal, no tanto los cuidados, sino la ubicación. Bueno, e ese un poquinho o vosso traballo de asesoramento tamén en distintos tipos de cuidados. Hoxe estamos falando da ubicación das plantas e ese tamén é o vosso traballo de persoas que se achegan ata vos pedindo auxilio, que necesitan pois que as súas plantas sobrevivan, non, a súa casa, non, que esa experiencia vital das plantas pois que sexa o máis levadeira posible. Nos comentabades que trouxechedes imaxes dese antes e despois, non? De plantas que estaban mal colocadas e de plantas que logo atoparon o seu lugar no mundo grazas ao voso traballo. Non sei cantas fotos trouxechedes, pero imos ir vendo e vamos comentando unha a unha, así que imos metendo aí a primeira das imaxes e comentamos cando queirades. En esta primera imagen vemos un espacio totalmente vacío, que simplemente es un diseño de un cliente en particular que lo que quiere es poner plantas en su casa, no sabe cómo hacer y en lugar de ir a un establecimiento o a un lugar donde venden plantas sin más, pues lo que quiere es que esas plantas que
que le vamos a poner duren y se adapten a su modo de vida. Entonces aquí vemos una imagen totalmente vacía en la que no saben muy bien qué poner, y en la siguiente imagen ya vemos, sí. En esa segunda imagen ya vemos que en función de la luz, la orientación y el tema del tránsito, como hablábamos antes, qué plantas se adaptan mejor a este espacio. Seguinte imaxe, entón, imos coa segunda das imaxes, cando queiras. En esta segunda imagen podemos ver cómo se pueden no solo comprar una planta como tal, sino curar esa planta en función del espacio en la que está. Entonces aquí en esta imagen vemos como la planta en un primer inicio, debido a la ubicación en la que está un poquito más tranquila o incluso infeliz, y ya en esta segunda imagen, después del asesoramiento con esta clienta, ya vemos que poco a poco ya se va readaptando y ya empieza un poquito pues a crecer y a sacar sus floraciones. Temos máis imaxes ou suficiente, non vamos a saturar. Pois para mostrar estes exemplos, non, de o antes e o despois destas plantas, efectivamente, aí vemos ese cambio, non, como realmente unha vez que atopan ese lugar como que parece que lles presta, non? Totalmente, tenemos muchísimo contenido en general en redes sociales, vídeos maravillosos en los que nos hablan de trucos de cómo revivir tu planta, cómo curarla, ¿no?, a través de una plaga, pero muchas veces lo que nos falta es la información, ¿no? Una de las preguntas más claves para nosotras es que, vale, ¿quieres una planta? ¿Dónde la vas a poner? ¿Cuántas horas de luz recibe? Y más o menos cuál es tu modo de vida, porque si por ejemplo tú vienes a mí y me preguntas, Ángela, quiero poner una planta pues en mi escritorio porque necesito un poquito de verde para relajarme. Entonces mi pregunta sería, pues ¿tienes luz? ¿No tienes luz? ¿Dónde la quieres poner? ¿Encima del escritorio? ¿Un poquito en una estantería? En función de ese previo estudio readaptamos un poco y al final hace que tu planta dura más, claro, sin duda. Que moita xente vos dirá que me morren as plantas, non, e decías exceso de amor, exceso de rego, e a veces non é cuestión do rego, que a veces sí tamén, non? Pero moitas veces vai polo que nunca pensamos, digamos, o común dos mortais, que é a ubicación dunha das plantas, non? Exactamente. Sí. Ubicar la planta, cada planta es como las personas, son completamente únicas, o sea, escoger una variedad puede ser la muerte para ellas o puedes dar la vida, y a nosotros pues darnos esa falsa idea, ¿no?, de que somos unos mataplantas, cuando en realidad estamos comprando una planta, como comentaba antes, por estética, y nos empeñamos en quiero tener una planta, claro, y quiero esa planta y quiero que esté aquí. Porque la he visto en internet y me encanta. Pero non pode ser, non valen todas as casas, non? Pero quizás hay otra planta esperándote ahí. La verdad es que casi todas tienen las mismas características, entonces podríamos reubicarlas, como diría Ángela, ¿no?, como decías, en una habitación u otra, y también un poco esa experiencia que nos va a permitir pues que sigamos viéndola crecer por muchos años más. Bueno, pues este é un exemplo, non, dos servizos que estades prestando, digamos, nesta nova etapa, non, de Plántate. Entonces, un pouquiño, a que vos dedicades agora? Asesorar é unha das bases do vosso traballo, non? Nuestros servicios, sobre todo, pues son hacer proyectos para negocios, por ejemplo, restaurantes que no saben qué planta sería la más adecuada para su ubicación, particulares, segundas viviendas, que por ejemplo, como comentábamos antes, pues no pasa mucho tiempo ahí, o alguien pasa a cuidarlas, entonces el resto del año necesitamos mantenerlas con vida, entonces hacemos esos proyectos, esos diseños en esa fase inicial, cuando nos mudamos o la casa está vacía o hay que reubicar. Eso sería un proyecto de diseño y decoración con nuestras pequeñas plantas, y luego el otro sería pues solucionar problemas. Básicamente sería ir a casa de las personas o realizar videollamadas para solucionar sus problemas con los diagnósticos plantiles, ¿no? Entonces, si tú me llamas y me dices, mira, tengo una planta y no sé qué le está pasando, pues a través de una videollamada podemos tratar de descifrar con unas cuantas preguntas, como cuando vamos al médico o al veterinario con las mascotas, y tratar de ver dónde está el problema y qué podemos hacer por ella. Muchas veces, como comentabas, es reubicarla y la planta tiene una nueva vida. Muchas veces es que sencillamente por nuestro modo de vida esa planta no es para nosotros y tenemos que ponérnoslo un poquito más fácil. Así que si cualquiera quiere contactar con nosotras en Instagram, están ahí los enlaces, puede reservar una cita sin problema. Bueno, pues estamos aí pendentes das súas redes sociais, como sempre moi activas, onde tamén podemos ver información dese maravilloso festival de plantas que facedes en Pontevedra, que eu creo que xa é un imprescindible da cidade que non pode faltar. A ver, contádnos un poquinho que tal foi a última experiencia
experiencia. Este año ya fue la tercera edición, vamos hacia la cuarta edición ya el año que viene. Sin duda cada año va cogiendo un poquillo más de fuelle. Calentando motores. Totalmente. Entonces nada, es un evento maravilloso rodeado del mundo de las plantas, en el que vas a poder encontrar stands relacionados también con las plantas, música en directo, comida, talleres, que es una de las guindas del pastel de todo el evento, junto con el intercambio de esquejes, que es, vamos, lo más de lo más. Todo gratuito. El mundo ahí esperando para hacer su intercambio. El intercambio de los esquejes, pero también de ideas y de a mí me funciona esto, ¿no? Que eso también está muy guay, ¿no? Entre los aficionados, ¿no? Totalmente, se crea una comunidad, toda la gente, todos los amantes frikis de las plantas que estamos al final en nuestra casa y haciendo nuestros cuidados y nuestros experimentos, que encuentren un punto de unión ya pasando a un plano físico. Vamos, para mí, cada vez que empieza el festival es los pelos de punta y con ganas de llorar, de no me lo creo que esto sea una realidad. O sea que también gracias al Concello de Pontevedra, que apuesta cada año, bueno, Pois estaremos pendentes desa cuarta edición e nos agora, que imos facer agora unha pequena pausa para a publicidade, temos chollo porque temos que mirar as nosas plantas e ver ou preguntarlles se senten cómodas no lugar no que a temos colocada ou se quizáis temos que dar unha voltiña, non, ás nosas macetas para que comecen a botar para arriba e estar contentas. Ángela e Esperanza, foi un placer tervos aquí no programa. Nos, como dicía, marchamos agora á publicidade, pero xa temos por aquí a Maneiro, o ex-vocalista de Heredeiros da Cruz, que ven presentarnos o seu novo proxecto en solitario. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos de volta no Verán Verán, imos agora coa nosa axenda de eventos para que vostedes tomen boa nota de algunha das citas que temos por diante nas vindeiras semanas. Comezamos no Concello de Poio, nas festas do mar en Combarro. Unhas festas que arrancan o xoves día 20 coa apertura da Carpa Museo sobre a cultura e a tradición mariñeira. O día 21 destacamos o concerto de Depol e o sábado 22 o de Café Quijano. O domingo pecha a programación Panorama City. Ademais, durante as festas temos o encontro de embarcacións tradicionais e outras moitas propostas vinculadas á tradición mariñeira. Festa da Anguía e mostra da caña do país en Valga. O día grande da festa vai ser o 29 de agosto, cando se repartirá máis de 1000 tapas de anguía en 5 receitas. Xornada que inclúe tamén verbena con París de Noia e Marbella. Pero a programación arranca xa moito antes, por exemplo, coa ruta Tapa Anguía, na que participan 13 locais este ano. Será os sábados 22 e 29. O martes 18 temos o concurso de pratos elaborados con anguía, que se chama Anguía Chef. En Pontevedra, Río Verbena Fest. Neste caso, os días 21 e 22 de agosto no recinto feiral da cidade. No cartel deste ano, Siloé, Lara Love You ou Sidoní na xornada do venres. O sábado destacamos Love of Lesbian, Xoel López, Carlos Ares, Sanguijuelas del Guadiana ou León Benavente. E temos tamén o Festa Clown en Vila García. Unha cita que contará coa participación de compañías e artistas de primeiro nivel que farán gozar o público con actuacións para todas as cidades, polas rúas e prazas da cidade. Un dos principais sinais de identidade da edición de 2026 será a súa apertura internacional coa visita de compañías de Colombia ou a Argentina. Ademais, como non, a creación galega volverá a ter unha presenza destacada no cartel. Bueno, o noso seguinte convidado está gozando dunha nova etapa na súa carreira musical, defendendo o seu estilo e o seu talento con voz propia, ademais. Maneiro, que tal? Como estás? Moi boas. Moi boas tardes, pois estou mellor que nunca. Mellor que nunca, estamos aquí en Sanxenxo, como dicía eu, abrindo esta nova etapa ilusionante a túa carreira en solitario, despois de tantísimos anos metido en proxectos, bueno, colectivos, podemos dicir, máis de 30 anos, por exemplo, en Heredeiros da Cruz, e agora, pois arrancando, non, con forza esta nova etapa. Que parte de ti
estás descubrindo, non? O poñerte agora en solitario e atoparte a ti mesmo, non? Dentro deste novo proxecto. Pois mira, primeiro decirte que aparte de Heredeiros hubo un grupo que se chamou Jabón Blue. Sí, por suposto, que claro. tamén foron 4 discos que sacamos e que tamén forman parte, non, de esa etapa da miña vida. E o que máis me gusta deste momento é a posibilidade de poder escribir sendo un mesmo, sabes? Sin ter que pensar na mente dun rapaz de 18 anos, nin querer ser quen non son. Entonces, nin ter que cantar cousas que realmente non me gustan. Entón, para min, o poder ser libre para escribir e para poder transmitir esas emocións, sabes, que realmente son verdade cando saen do teu propio corazón. Pero non sei se sentes máis liberdade ou quizáis máis vertixe, non? Cando, pois, tes que compoñer agora, pois, ti só, e sabendo que o que faz todo depende de ti, non? Agora, eres ti, non? O que toma as decisións, os acertos ou os erros, non? Bueno, a verdade é que cando faz un traballo así é moi importante o equipo. Sabes, eu sempre creí no equipo, desde moi rapaz xoguei ao fútbol e era porteiro e sempre defendín os valores de traballar nun equipo. Entonces, rodeíme de xente moi boa, sabes, dun bo productor, dun bo arreglista, de músicos de primeira categoría, e sí, son os responsables de levar a materia prima, de escribir esa canción, sabes, que se xa moi miña, moi particular, ter a sorte de que eles me coñecen moi ben, sabes, para intentar non levar esa letra, esa melodía a algo que non son eu, e para mí iso é o máis importante. Mira, como definirías o teu son, o son maneiro, digamos, agora, neste novo momento? Pois non te podría definir aínda, porque non sei cal é, porque me apetece facer unha cousa e a fago. Sabes, é bonito de a libertad de poder ser artista en solitario, que non ten casillas en un só sonido, nin un só estilo, e podo ter, sabes, algunhas ramalazos de pop, irme un pouco máis ao rock, irme un pouco máis ao punky, e en eso disfrutar. Entonces, para min a alegría de poder moverme por donde quero, dependendo de como queira vestir esa canción, para min é maravilloso. Claro, un pouco a liberdade de facer un pouco que che peta, non? Se agora te sintes con estas vibras, digamos, de ir por este camiño, vas por aí, e se cadra chegas ao final do camiño e dis, pois non, pois vamos para atrás outra vez, non? Claro, e que nunha banda tes un camiño marcado, un estilo, non? Entonces, o normal, e por os teus seguidores, é que non te marches moito de aí, pero sendo un artista en solitario que podes facer o que queiras, e realmente é o que mola, porque a xente se te sigue e se lle gusta o que ti faz, sabes, tamén lle gusta ver que está facendo, a ver a donde vai agora con esta canción, con que nos vai a sorprender. Entón, eso tamén me parece a min importante. Agora que falas da xente, do público, notas ese apoio, non? Esa sensación de que a xente te está seguindo, vai detrás de ti con ganas de coñecer, non? O que estás facendo agora, con ganas de descubrir cara onde vas camiñar. Bueno, estamos ainda no proceso de que a xente descubra que Maneiro, o Javi Maneiro, non só foi cantante de Heredeiros da Cruz, sabes, ten unha trayectoria en Jabón Blue, que foron 4 discos, no que eu fui autor e compositor de todas as cancións, e que levo 4 discos en solitario. Entón, hai moita xente que non sabía iso. Entón, eu ainda estou no proceso de facer que a xente, sabes, descubra esas cancións e eses discos. Bueno, e as túas letras quizáis agora nos amosan a un maneiro un pouquiño máis reflexivo, non? Que se cadra tira máis cara ao seu interior, que mira máis cara dentro. Non sei se resulta máis fácil chegar a ese punto pois nestes camiños en solitario, non? Porque claro, a veces en grupo, pois falar un pouco máis para os adentros de cada un custa moito máis e hai que poñer os interiores de cada un en común, por dicirlo de algún xeito, non? Sí, bueno, eu creo que o bonito desto é se unha etapa que esteas vivindo, sabes, se unhas sensacións que ti tes. Entonces, pois, hubo un momento, non, despois da enfermedade que tuve e do que me pasou, no que a miña forma de escribir, pois, iba hacia un lado, sobre todo do agradecemento, cando fixen a canción de Ancho no Inferno, non, para agradecerle a sanidade pública haberme salvado a vida e haberse portado tan ben comigo. E logo, no momento no que decidín decir no e cambiar auténticamente e radicalmente a miña forma de vivir, non? Cando deixei os Heredeiros, a miña mellor versión. Entonces, agora, pois, estou en casa, me poño ali na horta con a guitarra e deixo que a miña cabeza voe e
e depende un pouco do estado de ánimo ou como me encontre para saber por onde poden ir, pero podo ir adiantándoche que está un pouco cañonera a miña cabeza neste momento. Mira, decías ti agora, non? Ese gran susto que te veches no 2022, non? Eses problemas de saúde que supoño que para ti, como xa non só como cantante, senón como persoa, marcaron un antes e un despois de pleno, non? Na túa vida. Como afectou, xa, no punto de vista musical, pois como afectou, non? Aquel capítulo a túa forma de entender o traballo en riba dos escenarios e de compoñer música? Bueno, eu creo que calquera persona que pase por un momento no que te ves nun túnel e dis, bueno, vou salir daqui ou non, e tes a sorte de salir, no momento que chegas a casa te planteas radicalmente un cambio de vida, non só a nivel de traballo, de plantearte como vivir, sino tamén mental, sabes? Eu creo que nese caso a mí cos Heredeiros afectoume moitísimo. Eu chegou un momento que eu, cando iso me pasou, todo aquilo que levaba moito tempo aguantando, sabes, de cantar cosas que non me gustaban ou de ter que ser un personaje en vez de ser unha persona, chegou un momento que eu fun claro e conciso, sabes? Creo que ese foi un punto, e aparte me alegro porque eu había tempo que quería tomar ese tipo de decisións, pero non era capaz, e iso me dixo, tío, a vida son 2 días, sí, no, a veces e hai que vivila, e entonces chega un momento que é mellor ter menos, e igual tocar para menos xente, tío, pero ser moito máis feliz, e non ter que ser, non sei, merecer o cantante, ser o que canta. A veces temos que agardar a que haxa, digamos, como unha señal, non? Para tomar esa decisión que levamos tanto tempo pensando e que non dá chegado, e a veces é unha señal, non sei, divina ou non sei. É mellor non chegar nunca a ese punto, sabes? Porque eu sei que é moi difícil na vida cando te enfrentas a situacións de pesadez mental, sabes? No teu traballo, nunha relación tóxica ou nunha amistades que non molan, de que tomar a decisión, dar ese paso e a valentía e a forza que supón, é moi complicado conseguir tela, sabes? E aparte, unha vez que das ese paso, sufres, e sufres moito. Xa non só por ti, senón tamén por a peña que tens atrás, porque, joder, tamén o van a pasar mal, o teu acto afecta moita xente, non? Pero esas decisións hai que tomalas, porque ao final porque vou a ter eu que aguantarme o que sinto, tío, para non molestar aos demais, cando ao final, tío, que me estou jodendo son eu, sabes? Pero a veces entonces chega un momento que hai que decir, mira, no, hasta aquí, intentámoslo facer o mellor posible, non. A veces pasa moito, non? Tanto no persoal como no profesional, que a veces miramos máis polos demais que por un mesmo. Sí, bueno, tamén hai peña que vai de guai e vai dicindo esas cousas, non? Pero chega un momento, tío, que cando o teu vicio se convirte en traballo obligatorio e tes que facelo porque tes un remanente económico que necesitas, sabes? E tes que tragar con cousas que non che molan, chega un momento que en algo tan emocional e apasionante como a música, eso sí que mentalmente doi moito, sabes? Eu podo aguantar nunha fábrica, sabes, non me gusta pues haber estudiado, entonces acabei nunha fábrica, pues teño que fastidiarme e joderme, pero na parte máis de artística, aí sí é máis complicado, sabes? Aí eu creo que aí o daño mental e a historia de que fago, por que non cambio, eso afecta moito. Bueno, pois esa etapa de cambio está agora en marcha, decías agora que non tes aí a cabeza a tope pensando, non? Moitísimas cousas de cara a onde quere Maneiro levar o seu proxecto musical, e sí que é certo que, bueno, que a vida do artista é unha vida frenética, unha vida que non para, de moita tralla, de moito traballo, unha vida dura tamén, non? Porque son moitas horas, hai que botarlle moitas horas o que non se ve e despois o que se ve, non? Duro é ir á fábrica, é duro ir ao mar, é duro levantarse e barrer as calles da merda que a xente deixou o día anterior ríndose de festa. A música, a ver, tamén é dura, pero para nada comparado a outros traballos que a xente fai. Somos un privilegiados. A xente que ten a sorte de poder ser capaz de escribir cancións e aparte botarlle o valor de apostar, non? Pola túa propia música, porque tamén podes ir ao mínimo, a lei do mínimo esforzo, sabes? Que, por exemplo, un grupo de versión se alía a tocar por aí.
Non, hai xente pois, que apetecelle mostrar o que fai e con a capacidade de querer arriesgar, ¿no? De ser un emprendedor en esto. Entonces sí que o pasas mal, pero non te salen callos nas mans, claro, sabes? sí, Nin tes contratura na espalda, nin tes aí as rodillas feitas polvo, claro, non é como ir a nin estás jadeado nun tellado. A ver, tamén ten as súas cousas malas, pero ni de coña. Eu sou moi feliz facendo música, ojalá poidera ter a posibilidade mínima de poder vivir desto, que estou intentando e sigo tendo fe e emocionándome e querendo emocionar, e mentre non falte ilusión, seguirei intentando darlle caña ao rock and roll. E como lle das caña ao rock and roll, agora dende un punto de vista, digamos, de madurez persoal e profesional, non? Estamos como noutra etapa, como lle damos forma a iso? Pois, mira, eu son dos que me gusta moitísimo escribir as cousas que me pasan e meterme na mente das persoas, sabes? Igual estou aquí sentado no parque, estou vendo unha persona e me quedo con ela e digo, hostia, que estará pensando? E auténticamente e rápidamente sale o rollo, vou escribir, a ver, que se eu fose esa persona, que estaría pensando, non? Entón, a miña cabeza vai sempre por aí, sempre en querer contar, en querer... Eu son un soñador e me encanta moito eso, entonces a mí me gusta moito pensar e ver que pensa a xente e escribir e facer que se emocione. Entonces, para min eso é o punto no que me atopo e que quero investigar máis e aprender, rodearme de xente que me axude no camiño, sabes? O feito de ter un arreglista a min me axuda mogollón, porque eu como carreira musical a nivel de estudios non teño, sabes? Son máis un músico de oído e de orella, pero ter a sorte de ter un equipo así, sabes, que lle enseño as cousas e me din, bueno, se facemos aquí, espera, non. A mí non me fales que rollos técnicos non controlo, a min enséñamo e dime, eu te vou dicir, pois me gusta ou non me gusta. E me mola eso, me mola non saber. Igual se supera máis, igual non o facía tan ben. Pode ser. Non o sei, pero no meu caso seguro que sabendo menos, estou seguro que podo conseguir facer máis. Mira, claro, levas xa non sei cantos anos co mundo da música, casi 40 anos, como a quen di, pois ca música a voltas, non sei que lle dirías ao maneiro de hai 30 e pico de anos deste punto, non? De como afrontar este momento, de como vivir este momento, como saber aproveitar tamén este momento. Pois, non sei, que se miras atrás e te das conta de todos os errores que cometestes, dis, bueno, joder, pois non cometería esos errores, pero que esos errores valeron para aprender. Tantas veces que se di, non? Si puidera volver atrás. Claro, entonces, eu acórdome que o manager que teño agora me decía, joder, Javi Maneiro é o peor músico dos Heredeiros, é un pasota e tal, e en cambio agora, tío, se converteu nun músico, sabes, a outro nivel, e o tío centrouse e está en outro lado. E iso para min é importante, non? Costoume máis anos centrarme e chegar a un momento de decir, oye, eu quero tamén compoñer, escribir e facer o que eu sinto. Entonces, boto a mirada atrás e vexo as locuras que fixen e sei que esas locuras forjaron o que eu son. Entonces, me sinto moi orgulloso de haber levado un camiño tan bonito e extraño polos camiños de Galicia e polos bares e polas festas. Mira, levas xa, como digo, décadas enriba dos escenarios, pero creo que agora mesmo, non? Aquí en Galicia levamos uns anos, xa podemos dicir uns cantos anos, nos que a música feita aquí, a música en galego tamén, que está nun bo momento. Non sei se ti o ves así, se esta nova etapa túa pois tamén nace nun momento, non sei se podemos decir, dourado da música galega e en galego. Sí, a ver, date conta que eu vivín a explosión do Xabarín Club, sabes, dun programa de televisión que de repente apareceron grupos de todos os estilos cantando en galego e nun programa para nenos, e de repente foi un bombazo e parece que, sabes, que aparecían grupos debaixo das pedras e todo o mundo quería cantar en galego. Agora pasou outra vez, non? Eu creo que o fenómeno Tanxugueiras foi moi importante, pero antes de Tanxugueiras hubo moitas, sabes, antes que elas que
que fixeron tamén un traballo como Mercedes Peón e moita xente que estuvo aí. Dou a suerte que pasou con Tanxugueiras e de repente toda esa música tradicional e as pandereteiras e a música que realmente nas aldeas era o que donde haba unha pandereta e donde haba un tamboril e a xente que guste cantar, aí xa salían pezas moi bonitas. Entonces está ben que volva outra vez a xente a querer cantar en galego e a levar a nosa cultura e a nosa forma de expresarnos non só por Galicia, sino por fora, e a verdade que o están conseguindo. E no caso do pop e do rock, por exemplo, non dos teus donde ti máis te moves, como ves este momento? Neste caso non está tan en auge como máis a música tradicional ou a música electrónica tradicional ou a música moderna tradicional, sabes? O pop e o rock está costando un pouco máis, pero hai grupos que veñen puxando duro e eu creo que todos son modas e son ciclos, non? Eu creo que todo ten claro o seu camiño e a xente que realmente lle gusta a música se manterá facendo o que lle mola e xa chegará o momento de que aparezcan festivales onde os cabezas de cartel sean grupos de rock e de pop galegos. Mira, para un músico como a ti, aparte de compoñer, supoño que será un momento dos que molan, podemos dicir, non? Dos que sacas aí a inspiración e empezas a compoñer, pero claro, os artistas, o escenario é o que máis lles gusta. Contanos un pouquiño, bueno, pois como tes en mente, non? Desenvolver esa parte, non? Esa parte de moverte por Galicia, esa parte de ofrecer eses concertos, un pouquiño cara onde che gustaría ir nese sentido? Pois neste momento o que estamos facendo, o que estou facendo é mostrar realmente a verdadeira maneira de tocar a miña carreira, sabes? Hubo xente e hai moita peña que pensa que fago música moi blanda, moi pop e que non vale para festivales. Entonces, para mí é importante salir a tocar e que a xente vexa realmente que eres un tío polifacético, que podes tocar igual nun teatro e facer música adecuada para a xente que está sentada, como que tamén podes adaptar o teu repertorio para salir a un festival e poder a xente a bailar. Entonces, ese momento no que necesito picar pedra e salir a mostrar o que fago, non? E convencer os promotores que son os que realmente te chaman e as comisións de festas para que conten contigo para que a súa festa pois sea unha gran festa. E agora que decías o do teatro, gustaríache non poder facer non música tamén non só en riba dun escenario na rúa ou nun festival, senón tamén uns formatos un pouquiño diferentes, non, neste momento? Claro, é que realmente me apetece moverme por todos os lados, sabes? É que é como conducir, me flipa conducir, pero non solo me gusta conducir pola autopista. Hai que meterse tamén polos caminos, claro, non? me gusta ir polas comarcales e me gusta ir polas corredeiras, entonces aparte do teatro me gusta moito, fixen algúns teatros e me sentí moi cómodo e moi a gusto. Aparte me exige, sabe, porque tamén así tamén me teño que esforzar en volver a clases de canto, en volver a coger a guitarra e practicar. E agora que me mola mogollón e agora, bueno, estou totalmente centrado na grabación do novo disco que saldrá, si Dios quer, antes de que acabe o ano a principios e que vai ser, pois, o disco número 20 na miña carreira, que xa son uns cantos, levo 35 anos na música, sí, por aí, 34, 35 anos, e estar a punto de gravar o disco número 20, pois xa é todo un récord, joder. Supoño que ese será, non, un dos maiores orgullos, non, que pode ter, non, un artista como a ti, decir, pois eu teño 20 discos, ni máis ni menos, e 30 anos aí dando callo, sí, pero con 20 discos... Porque sempre me considerei un tío currante, sabes? Joder, no momento que deixou Heredeiros, a primeira vez que deixou a banda, bueno, que separou a banda, eu montei Jabón Blue e sacamos 4 discos. Heredeiros cando volveu, eu xa iba ao par ca miña carreira en solitario e cando Heredeiros sacou 2 discos eu xa había sacado 3, sabes? Iba ao par deles e sacando incluso máis discos, entonces sempre foi un tío moi creativo, moitísimo. E por eso tamén necesito voar solo, porque se non podo facer o que a mí me gusta e o que fago con outra xente me corta as alas ou incluso me non sei, creo que pode ser incluso malo para mí. Bueno, se tiveses que agora mesmo non elixir unha canción, non, da túa discografía en solitario que sirva, non, un pouco para definir este momento, creo que hai unha que xa no título xa o decimos todo, non?
Sí, de verdad, eu creo que é unha canción que eu escribín realmente por o momento que estaba pasando, pero é unha canción que vale para calquera outra persoa, ¿no? Que necesite gritar e decir hasta aquí, aprender a decir que non, e que, joder, sempre estamos a tempo de recuperar a nosa mellor versión, ¿no? Entón, para min, esa canción que saleu agora en esas navidades, para min é das miñas favoritas con diferencia. Bueno, pois a mellor versión do noso convidado de Maneiro que se chegou xe aquí ata o verán, pois precisamente pois para falarnos pois de que non hai quen te pare, de que agora arrancas esta nova etapa e chea de ilusión e de moito traballo por diante. Moi feliz, moi contento, moi alegre, claro, conciso e firme nas decisións que tomei e moi agradecido a xente por o ben que tomou as miñas decisións e con ganas de mostrar, que descubran o que levo feito e vernos en todos os escenarios e eso, facerles pasar un momento bonito e divertido e que a miña música vos acompañe. Pois aí, pois coa compaña da música de Maneiro imos rematar de seguido este verán coa súa mellor versión. Javi, foi un placer recibirte aquí no programa, vexote cheo de ilusión e de ganas de dalo todo neste novo momento da túa carreira musical. Moitísimas grazas por vir ao programa, se te parece, rematamos botando un grolo aquí ao Martín Kodax. Hombre. Moitísimas grazas. Veña. Están cando hai que estar, os carallos a bailar, e un abrazo cando sobran as palabras. O que queira que me queira como son, deixar de ser quen es non vale a pena. Quero ser verdade aínda que non a teña, que non sexa un problema. Pasar tempo solo en soledad pode ser un chute de enerxía. Todas as lágrimas que había chorei e non me fixo mal. Pasar tempo solo en soledad pode ser un chute de enerxía. Todas as lágrimas que había chorei e non me fixo mal. Chorei e non me fixo mal. Como son, deixar de ser quen es non vale a pena. Quero ser verdade aínda que non a teña, que non sexa un problema. Pasar tempo solo en soledad pode ser un chute de enerxía. Todas as lágrimas que había chorei e non me fixo mal. Paso, quero paz, non quero guerra. Prefiro estar calado a discutir, porque se non hai paz non hai maneira de empezar polo tellado, de empezar polo tellado a construir. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.